Bueno, Bueno, vengo del Parlamento. Ah, vale. Una copia, no sé si será el último que envié. Bueno, oye, conocéis a todos. Ah, perdón. Juan, Juan. Juan, ¿qué tal? No, No, digo Manuel Pillán. Manuel Pillán. Establecido, no, que es la incorporación del certificado a vuestro sistema. Por lo tanto, se lo estuvieron discutiendo y no sé si os dio tiempo a verlos, hacemos una explicación inicial. Con vosotros. Como habíamos quedado, coge la esencia fundamental, por lo menos el primer borrador, luego ya, y que, por desgracia, no pudimos usar el certificado en hostelería. Bueno, hay, con algún matiz inicial que luego habrá que corregir, pero aquí lo importante es que, una vez los consejeros, que con la sentencia del Supremo no se podía ver el certificado en todas partes, ¿no? Porque ya todas las comunidades autónomas, lógica que esto no está siendo buena, evidentemente seguimos bajo una noticia buena, y en el fondo también nos está diciendo que la mayor parte de los que van a entrar tenemos la legitimidad para usarlo aquí, ¿no? Pero con algún matiz que luego comentamos. Bueno, acabamos de manter unha reunión cos representantes do ocio nocturno, continuación de outras moitas mantidas durante todo este tempo, cun dos sectores máis perxudicados polas medidas sanitarias que hubo que tomar a raíz da pandemia. Creo que hoxe dimos un paso fundamental en recuperar canto antes a normalidade. Hoxe, unha vez obtida esa sentencia favorable no Tribunal Supremo respecto á petición da Xunta de Galicia de poder utilizar o certificado de vacinación para garantir unha maior seguridade sanitaria, isto parece un instrumento no que acordamos tanto o ocio nocturno como a Xunta de Galicia que se pode utilizar nos locais de ocio nocturno, así autoriza ademais a sentencia do Supremo para permitir avanzar tanto en horarios como en aforos. Por lo tanto, cumplindo ademais outras medidas sanitarias que serán tamén necesario observar, pero o certificado de vacinación vai ser o que permita dar este paso importante a partir do mes de outubro, acercarnos cada vez máis á normalidade tamén no ocio nocturno.